dos orzamentos para 2026, orzamentos que acabamos de aprobar hai uns minutos na Xunta de Goberno local e que serán levados a pleno para a súa aprobación a vindeira semana. Quero comezar agradecendo o traballo desenvolto polo equipo de goberno en colaboración co BNG, a cuxo voceiro, Francisco Jorquera. Agradezo especialmente que teña a capacidade de poñer a cidade por riba de calquer outro interese. Unha altura de miras política que, lamentablemente, se vota en falta noutros partidos. De acordo co BNG, que se está a ultimar, daremos conta en detalle máis adiante do acordo político, mais hoxe voume deter nas liñas xerais do novo orzamento que nos vai permitir seguir crecendo e seguir executando investimentos esenciais o vindeiro exercicio. En primeiro lugar, o orzamento total, incluindo aos organismos municipais dependentes como Emalsa, os consorcios e o INCE, ascende a 406 millóns de euros, 315.538. O orzamento que lle corresponde exclusivamente ao Concello, destes 406 millóns, son 327.516 euros, unha cifra que segue nesa liña de orzamentos expansivos que temos posto en marcha nos últimos anos. As políticas de gastos e ingresos que recolle este orzamento teñen a finalidade de garantir a prestación dos servizos municipais, de favorecer o desenvolvemento e a actividade económica, a sustentabilidade medioambiental, a solidariedade e a xustiza social, a igualdade e a participación cidadá. A cidade da Coruña é o motor dunha extensa e dinámica área metropolitana e, polo tanto, o Concello está disposto a exercer o liderado que lle corresponde en materia de planificación, de infraestructuras, de impulso da industria, do comercio e dos servicios, na preservación do medio ambiente e das políticas sociais, na economía e a transformación digital con vistas a mellorar a coordinación de esforzos e o desenvolvemento armónico de todo o conxunto. A evolución positiva dos ingresos correntes, sendo no ano 2024 superiores aos 305 millóns de euros, e coa previsión de que no 2025 sexan finalmente de máis de 326 millóns, superando a previsión inicial de 319 millóns que figuraba no orzamento deste ano, pois permite apoiar o dinamismo da sociedade, favorecer iniciativas e manter os equilibrios con especial atención, como sempre, na loita contra a desigualdade e a exclusión social, así como aspectos medioambientais, e contribuir ao dereito a unha vivenda digna na nosa cidade. O orzamento, como decía, ten carácter expansivo para reforzar a dinamización tecnolóxica, as políticas de benestar e protección social, a mobilidade sostible, a política de atención ás persoas menos favorecidas, as accións de proximidade e a mellora dos investimentos nos barrios. Por iso, estruturamos o orzamento 2026 en 4 eixos fundamentais que marcan o modelo de cidade que vai impulsar o goberno local con este orzamento. O primeiro é a economía e a mellora dos servizos públicos, con novos equipamentos e planificación estratégica da cidade. O segundo eixo son as políticas de benestar, vivenda e protección social. O terceiro, a mobilidade sostible, os espazos verdes e a accesibilidade. E o cuarto, a aposta polos barrios como factor de cohesión social. Imos co primeiro dos eixos, economía, servizos públicos e planificación estratégica. Evidentemente, este eixo, como o seu propio nome indica, está orientado a potenciar o crecemento económico da cidade en sintonía con avances xa palpables que se ven neste mandato. É o caso da cidade das TIC, que contará cun investimento de máis de 4 millóns de euros a través dese convenio que suscribimos coa UDC, e no próximo exercicio incorporamos unha dotación específica para a elaboración dun plan director para a cidade das TIC, que estará rematado antes de que remate o 2026 e que nos irá axudando a definir as liñas de actuación a medio e longo prazo neste polo tecnolóxico de innovación que está en Pedralonga. Ademais, os orzamentos de 2026 tamén contemplan fondos para impulsar o Plan Estratégico da Coruña 2030-2050, así como todas as partidas necesarias para dar continuidade ao proxecto Coruña Marítima, que avanza agora, como saben, coa despedida de Repsol dos peiraos de San Diego.
Inclúese tamén o acceso ao novo Chuac. Ao beiro deste eixo apostaremos pola mellora dos servizos públicos da cidade coa previsión de tramitar e aprobar no 2026 a nova relación de postos de traballo, a RPT do Concello. Ademais, a dotación económica do ano que ven tamén prevé o reforzo dos servizos de seguridade e de emerxencias e o reforzo do 010 para a atención á cidadanía, un dos servizos mellor valorados polos cidadáns e máis utilizados por eles. En canto ao impulso dos equipamentos públicos, destinamos máis de 18,6 millóns de euros únicamente para as seguintes actuacións. A rehabilitación do edificio A Terraza de Méndez Núñez, que acollerá a sede da AESIA. As novas oficinas municipais de atención cidadá. A redacción do proxecto de renovación do Fórum Metropolitano. As novas dependencias municipais na fábrica de tabacos. A estación intermodal. A nova biblioteca e aula digital de Palavea. A nova biblioteca e aula digital de Novo Mesoiro. O espazo multiusos da Bagua de San Roque. A segunda fase do Parque do Observatorio e un novo equipamento que é o de Santa Lucía. Tamén remataremos ao longo do 26 a reurbanización completa dos cantóns e o 2026 será o ano decisivo para a mobilidade na cidade onde se licitará o novo servizo de transporte urbano con novas liñas que darán resposta aos novos barrios e mellorarán o servizo. Elaboraremos unha estratexa metropolitana de transporte e de servizos conxuntamente cos concellos da área. Como adiantei no discurso da recepción de Nadal, seguiremos demandando a creación dun consorcio metropolitano de transporte e faremos un estudo para definir a ubicación de novos aparcamentos soterrados e tamén en superficie. En paralelo, o Concello empregará os orzamentos municipais para dar continuidade ao plan de dinamización económica da cidade que vimos impulsando durante estes anos para seguir posicionando a cidade no mapa e incrementaremos en 600.000 euros a dotación do Consorcio de Turismo para garantir a chegada de novas rutas aéreas a Alvedro, mentras seguimos agardando o posicionamento da Xunta de Galicia con respecto á política aeroportuaria de Galicia. Impulsaremos medidas de promoción dos nosos mercados e do turismo, establecendo selos e distintivos de calidade e apoiando con distintivos propios ao comercio tradicional e histórico da nosa cidade. Pasamos ao segundo eixo, benestar, vivenda e protección social. Estes orzamentos son eminentemente sociais, teñen un importante incremento de partidas para este fin. Unha das principais novidades nas contas do vindeiro ano será o novo contrato do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar, que se incrementará en máis de 2 millóns de euros para reforzar o servizo. Non é un detalle menor. Nos anos da pandemia fixemos especial fincapé na importancia de manter o escudo social para a protección da cidadanía en momentos de incerteza, non só sanitaria, senón tamén económica, e, polo tanto, ese escudo debe seguir firme, debe seguir en pé e debemos melloralo. Por iso, tamén temos previsto incrementar as partidas das bolsas comedor e mellorar o programa de bono taxi. Por outra banda, froito tamén da negociación orzamentaria co BNG, recuperamos os orzamentos participativos cun orzamento de 2,6 millóns de euros que buscan implicar a cidadanía nunha participación real. Estes orzamentos terán carácter bianual para permitir a redacción dos proxectos e a súa execución. Como saben, pois un dos temas centrais para este goberno é a vivenda e estamos activando todas as ferramentas e mecanismos que temos a nosa disposición para mitigar un problema que evidentemente vai máis alá da nosa cidade e do noso país, en problema global, pero que é preciso seguir facendo fronte a él dende todas as administracións, con cooperación entre todas. As políticas municipais de vivenda, polo tanto, van ser prioritarias. Neste 2026 temos previsto reforzar a empresa municipal Emusa para darlle novas encomendas de xestión da Bolsa de Vivenda Pública e para que xestione dende o ano que ven 500 vivendas públicas, número que seguirá a crecer cunha dotación para ese fin de 1,5 millóns de euros. Tamén imos reforzar o Servizo de Urbanismo para avanzar na regularización das BUT no termo municipal
e incrementaremos os fondos destinados ás melloras en accesibilidade e a rehabilitación. E, nese sentido, manteremos a exixencia á Xunta de Galicia para que non boicotee a aplicación do mercado residencial tensionado, que comeza a dar os primeiros sinais positivos e demandamos que se apliquen políticas concretas que contribúan e que axuden ao aumento do parque público de vivenda na Coruña. Como saben, nós xa estamos traballando na construción de vivenda pública, máis de 4,5 millóns de euros están destinados aos traballos de construcción que temos en marcha en Xuxán e estaremos vixiantes para que o resto de administracións, todas, segundo as súas capacidades, fagan o propio. Porque entendemos que o incremento da bolsa de vivenda protexida na cidade exixe tamén que tanto Xunta como o Goberno Central aposten firmemente por iso. Ademais, no eido deportivo, un dos eixos esenciais do noso goberno para garantizar o benestar cidadán, por iso presentamos o Plan de Instalacións Deportivas Municipais 2025-2027, dotado con 7 millóns de euros, e nos orzamentos de 2026 orzamentamos a ampliación do programa Coruña en Forma tamén os meses que van de abril a xuño, que era unha demanda dos usuarios. En canto ás actuacións previstas, pois está a mellora da pista de patinaxe de Durmideiras e a pista de chave de Santa Margarita e atenderemos as demandas de Xuxán e do barrio das Flores respecto a novos equipamentos multideportes. A cultura é outro dos eixos fundamentais e, entre outras medidas, afondamos no plan de mellora de recintos culturais, con especial atención a dous deles, que son o Teatro Rosalía e o Fórum Metropolitano, e tamén a convocatoria das bolsas de creación artística, ao incremento dos recursos para as bibliotecas municipais e tamén para a banda municipal e a Escola Municipal de Música. E iniciaremos os estudos para crear unha Escola Municipal de Teatro. Pasamos ao terceiro eixo, que é a mobilidade sostible, espazos verdes, accesibilidade, un eixo que ten un protagonismo clave coa licitación, como xa comentei antes, do novo contrato para o Servizo de Transporte Urbano. A previsión que temos é que saia concurso no primeiro semestre do 26 e que, evidentemente, se adapte ás necesidades dos barrios, do conxunto da cidade, a curto, a medio e a longo prazo, cuestións que foron recollidas neste proceso participativo que levamos a cabo nos últimos meses a través do foro Participabús en todos os barrios da cidade. Tamén se licitarán neste vindeiro curso o novo contrato da hora e a grúa no primeiro trimestre e terá que incorporar melloras tanto na prestación do servizo como nas actualizacións tecnolóxicas e funcionais que precisan. Afondaremos tamén nun plan de accesibilidade con melloras en espazos e recintos públicos buscando a accesibilidade universal. E no eido medioambiental, a licitación da nova planta de Nostián estará completada antes de que remate o ano para que se tramite no vindeiro exercicio. Por outra banda, neste eixo está contemplado o cuidado do medio ambiente, da sostenibilidade, coa definición dun plan de arboredo que permita actuar en toda a cidade con perspectiva de futuro, atendendo a cuestións fundamentais como son o cambio climático, a necesidade de reverdecer barrios da Coruña que hoxe en día carecen de espazos verdes e directamente a mellora dos parques. Faremos tamén melloras nas áreas caninas e na cala de Bens e impulsaremos a creación de corredores verdes como o do río Monelos coa mellora do espazo urbano. Compre lembrar tamén que estes días estamos traballando, como saben, no Parque do Observatorio, axardinando parte da superficie que recibimos en réxime de cesión por parte do Ministerio. Ali tamén se plantarán novas árbores e algo que era unha demanda histórica dos veciños da Agra. Imos xa ao último dos eixos, que é o cuarto, aposta polos barrios como factor de cohesión social. Precisamente isto último, que é as melloras nos barrios, é o que sustenta este punto cuarto. Como sabedes, temos en marcha a primeira fase deste Plan de Barrios 2025-2027. Son máis de 330 actuacións previstas nos 10 distritos da cidade, cun investimento aproximado de 125 millóns de euros.
Seguiremos avanzando neste plan, que xa ten moitas das súas actuacións en marcha ou mesmo executadas. Farémolo poñendo en marcha investimentos en todos e cada un dos distritos da cidade, non só investindo os fondos reflectidos coas partidas plurianuais que se aprobaban no orzamento do ano pasado, sino reforzando cos máis de 58 millóns de euros que neste exercicio destinamos a novos investimentos, moitos dos cales xa os acabo de relatar. En definitiva, todo isto forma parte deste proxecto de orzamentos que estamos acabando de perfilar co Bloque Nacionalista Galego e que hoxe aprobamos inicialmente na Xunta de Goberno local. Antes de que remate o ano serán levados a pleno, antes de que remate o ano, poucos días laborables quedan, o sea que será nestes que faltan. E agora vou resumir as principais magnitudes do orzamento. Ben, imos. Orzamento total, 375 millóns de euros, con 327.516 euros. Investimento en bens correntes e servizos, 173 millóns. Transferencias correntes, 48 millóns de euros, dos que 7,2 serán para convenios nominativos con máis de 250 entidades. Incluímos 19,7 millóns para o pago do bonobús. Os investimentos reais, que inclúen o Plan de Humanización e Rexeneración de Barrios, o Plan de Parques Infantís, as novas dotacións, o Plan de Arboredo, o Plan de Mellora de Zonas Verdes, o Plan de Mellora de Recintos Culturais e Científicos e o Plan de Mellora das Instalacións Deportivas son prácticamente 46 millóns de euros. Transferencias de capital, 11 millóns, cantidade que tamén aproveitamos para destinar a investimentos, con 3,5 millóns que van sair deste capítulo para a cidade das TIC, 4.220.000 euros para os accesos a Ochoac e 1 millón para a intermodal. Os dous capítulos que acabo de comentar, destinados a investimentos, suman máis de 58 millóns de euros. Polo tanto, orzamentos expansivos pensados para ter mellores servizos, para potenciar o tecido económico da nosa cidade, para completar e mellorar os equipamentos públicos e para humanizar e mellorar a calidade urbana da nosa cidade. Así que con esta boa noticia para rematar o ano, orzamentos xa inicialmente aprobados, estou á súa disposición para as preguntas que teñan a ben formularme.